Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Por lo tanto, nos creemos que non estamos quitando... A pista de pádel que quere construir o Concello no contorno das piscinas cunha subvención solicitada á Xunta de Galicia creou unha gran controversia durante a sesión plenaria deste luns. Os concelleiros non adscritos e tamén os do PSOE opuxéronse ao transvase de crédito para este fin, sobre todo tendo en conta a necesidade urxente de outras obras como o arranxo de viais. Ildefonso Piñeiro apuntaba hoxe a postura dos tres edís do seu grupo. Nos o que lle reprochamos no pleno foi que se fixera unha pista de pádel nas condicións nas que se vai a facer esta pista de pádel. Vou intentar explicarlo. Para poder facer esta pista de pádel, o Concello ten que facer unha transferencia de crédito entre para dúas partidas, donde saca dun sitio e o pon en outro, non? De onde saca? Saca dunha partida que é a partida de obras. E, bueno, a nós se nos está dirixindo moita xente, non a nós solos, o está comentando moita xente, como están, en principio, pois algunhas estradas, algúns camiños, as propias rúas de Chantada, non? Que están algunhas delas en unhas condicións, en non boas condicións, vamos a ser xenerosos, non? Entón, se dunha partida de obras que teóricamente debería de estar destinado para estes fins sacamos cartos, non se van a facer. E sacala de obras precisamente para facer unha pista de pádel nos pareceu, e así o dixemos no pleno, unha barbaridade, non? Piñeiro argumentou tamén que o proxecto que tería o Círculo Cultural Recreativo de Chantada para a construción doutra pista de pádel. Se sabe que o casino, que é unha entidade privada, só que deixalo claro, decidiu hai tempo facer unha pista de pádel, bueno, pois, unha entidade privada, enfrente esta mesma entidade, unha pista pública, e con cartos sacados, digamos, de unha partida como a de obras, nos pareceu unha barbaridade, non? A parte que hai posibilidades, e así o fixemos ver no pleno, de acadar subvencións, pero xa, non esperar a que xa den, como eles están dicindo, a ver se nos dan unha subvención, facemos esta partida, apartamos estos cartos e logo facemos a pista, non? O Grupo de Desenvolvemento Rural no Concello de Monterroso deu unha subvención para a construción de dúas pistas de pádel, non? Tamén o dixemos porque nos parece curioso, mirate onde gasta os cartos o Grupo de Desenvolvemento Rural, pero teñen esas partidas destinadas para proxectos non produtivos que chamanlle desa maneira. Piñeiro tirou tamén dos datos publicados esta fin de semana na prensa arredor da escasa porcentaxe dedicada a gasto social que ten precisamente este Concello para criticar o investimento nunha pista de pádel. Saliu unha noticia de que Chantada era dos concellos da provincia que menos gasta en gasto social. Somos o segundo pola cola en gasto social. Entón, bueno, se tes capacidade para poder facer unhas cousas, tamén deberías de ter capacidade para facer outras cousas, como o tema do gasto social, non? E nos pareceu no pleno que non se inmutan ante estes temas, non? Os concelleiros, os responsables de servizos sociais, o propio alcalde ou a xente que apoia este tipo de iniciativas non se fixou en que isto está pasando en Chantada, non? A voceira dos socialistas chantadinos cualificou de despropósito a creación desta infraestructura deportiva cando existen urxencias sangrantes como o acceso a varios núcleos do rural. Coido que o alcalde non estivo moi afortunado onte cando intentou convertir este tema nunha cuestión de pista de pádel sí ou pista de pádel non. O tema ten máis miga que ese, penso eu. Fálanos de que é unha obra subvencionada pola Xunta, bueno, iso non é certo, que existe unha solicitude para unha subvención. Haberá que ver, finalmente, se esa subvención é concedida ou non. E no caso de que sexa concedida, que porcentaxe subvenciona exactamente desta obra. O que viña a pleno era unha transferencia de crédito, é dicir, un cambio na partida de obras para a creación dunha pista de pádel. E nós consideramos que nun momento no que hai que priorizar as urxencias deste Concello,
Facer unha pista de pádel é un despropósito con letras maiúsculas, non porque estemos, como digo, en contra da creación desta infraestructura, senón porque pensamos que existen outras demandas veciñais que teñen moita maior urxencia. Pois ben, o señor alcalde aproba a creación da pista de pádel, pero seguiremos a pisar baches e seguiremos pasando por unha serie de camiños e de pistas de acceso ás aldeas que cada vez están máis desfeitos e que se volven prácticamente impracticables. Noutra orde de cousas, López tamén se referiu á expropiación de terreos para completar o trazado Rúa Ribeira Sacra, onde se sitúa o telecentro. A nós parecenos moi ben que se acabe xa dunha maldita vez con esta obra, estamos de acordo coa expropiación, o que pasa é que nós decidimos absternos porque entendemos que este tema non se tratou como era debido no seu momento. Non entendemos que esta rúa, sin estar rematada, e a pesares de que estaba, como digo, sin finalizar, o señor alcalde decidira devolver a fianza aos promotores no seu momento, sin unhas explicacións, dende logo, nin convincentes nin claras. E, polo tanto, e a pesar de que celebramos que esta rúa por fin se remate e se expropie, o terreo que sexa preciso, decidimos absternos no pleno.